3D é unha cajallada todo. O 3D ben bicho eu pa que é. É para facer negocios oculistas. Pero como que os oculistas, muller? O 3D é unha patacada todo. Pero que unha patacada, o 3D... Home, claro, queren facer cartos, vende a vender gafas para ir ao cine. Donde se viu eso? Eu levo gafas desde sempre e non vexo 3D nin vexo nada. Non vexo un burro a 3 pasos para non ver. Muller, a ver, que o 3D, a ver, as gafas que... Ama gañar a min. Pero que aí Que non... poño as gafas por derriba das outras, ou que? Pero que aí non están metidos os oculistas 3D, ni nada. 3D levo vindo eu en 7D, polo menos porque vexo cousas que me veñen polos lados. Pero a ver, que os 3D... O 3D é unha técnica que ahora empregan así no cine, máis nas televisións, que é o facer o 3D e empregas unhas gafas distintas, que non valen para ver normal. Son unhas gafas polarizadas co que fan invertir así cores e entonces ti ves como que as cousas veñen en 3D como que... Pero é un peligro. Pero, muller, pero é moi divertido porque ti ves e É fan... moi divertido, é moi divertido. correr e parece que veñen É correndo precioso, precioso. É logo que lle pasou a Pepe de Rumbo outro día cando lle viña a cascada da hoja. Viu a cascada da hoja, casi morre do corte de digestión que lle deu, Empezou a bracear, ai, que fojo, no cine. Pegou un hostia do lado, saltoulle a dentadura postiza que lle quillou nunha orella da última da fila. Bueno, iso foi verdad. No, veo vir a hoja, ca 3D. Iso é verdad, 3D. E ben, che parece que che ven uns mosquitos e todo. Bueno, muller, pasa Eu que... fun ver Avatar e a segunda vez que fun tuve que levar o feliz das moscas, que había máis bicharía que Dios. Bueno, o caso que a verdade que Pepe de Rumbo, a verdade, cando non se controla é así un pouco bruto. Un pouco bruto, como antes, Dios mío, no velorio. Que non quería dicir nada, pero no velorio... Ai, Dios mío, siempre se van los mejores, Dios mío. Ai, por que non lo lavaches, Dios mío, por favor. Si estás aí, fálanos. Pero que faz? É que o velorio salta mucho. Como somos... Ahora traballamos de plañideiras. No, é verdade nas que... horas mortas. Claro, porque, bueno, con isto da crise, é verdade que está un pouco a cousa, está un pouco fastidiada, non? Entón, claro, facemos horas de plañideiras. Dásenos moi ben, Fixadevos que ben o fago eu. A ver. Ai, Dios mío, que marchou! Dios mío, non somos nada! Hoxe estamos aquí, mañana estamos alá, Dios mío! Ai, Dios mío! Solo tiña 100 anos e foi no levar Dios mío, que estaba no mellor da vida! Ai! É que non sei cando entrar, muller. Se non me dá la marca. Viña, deixate diste rollo. No, deixate diste rollo. No, non chores aquí no lugar. Bueno, muller, a ver se vai cambiar a xente, está facendo zapping e... Zapping, está ti chorando e di, ai, morreu alguén en lugar, Dios mío. A xente sabe Dios o que pensa. Home, muller, despois... Se que olvídate, non pasou nada, morreu un señor, era bastante maior, e tiña... e chamábase Casimiro. Casimiro. Pero a verdad... Yo só tiña na gloria, falta lle facía ir... Pero quero dicir... Hijo pola muller, a muller non aguantaba. Quero dicir que a verdade que foi, bueno, foi un enterro dos de verdad como eran antes, nada de tanatorios, nin nada de cousas de... Como antes, na casa, porque, claro, el dixo unha carta escrita para a súa familia para que lle fixeran un enterro como eran antes, na casa, Dios mío, con todo, a familia dele casi millón non tela, cala a boca, muller. Bueno, muller, porque... Eu non quero falar mal, pero... Muller, tampouco te pases. Home, non quero dicir isto sí que non quero dicir, pero a familia dele era pero foi un enterro precioso. Se tirara no contenedor de orgánico, ganaba máis, oíxe. A familia, home, deixalle unha carta pedíndolle 4 cousas e deixádeme flores, poñédeme moitas flores. Pero estaba todo cheo de flores. Flores había, pero eran toxo. Muller, pero que parecía unha corte, calabo. Bueno, pero a Casimiro é mellor dixo escrito que veña, que quería que lle deixaran flores do toxo, que era o que lle gustaba a él, a mellor, o que sei. Cala a boca, mellor da caixa que dixeron que era unha caixa de madeira exótica, cala a boca, Dios mío, vai ter familia para iso. Moi exótico, moi exótico. Exótico era meter nunha caixiña da fruta, Dios mío. Nunha caixa onde viñan os manjos e as papayas, Dios mío. Tiñan aí. Claro, no, eles por aforrar un peso. Pero bueno, foi... É ter familia para iso. Bueno, muller, deixa as voluntades e mira a familia como te quere. Bueno, muller, pero que se a familia mellor reaccionou así, o que sei, foi o que poña na carta, eso non nos sabemos, nós estábamos ali, pero foi precioso. E o de comer? Foi precioso. Bueno, muller, había un piscolabi que, bueno, que eso es que non nos podemos queixar, un piscolabi para aguantar toda a noite. Piscolabi, miríalo, tío, salín galletas cuetra e panchitos. Panchitos, galletas, eso non se aguanta unha persona de pé toda a noite.
cacahuetes para... Nin que foramos monos, Mal cacahuetes. no que estivo. Home, pero... De beber houbo. De beber, sí, De beber eso sí. houbo, de No, de beber beber non me gracias a Pepe de Rumbo, Bueno, senón non Pepe había de Rumbo, menos mal que botou unha má, porque el Sí, trouxo, sí, é el verdade. trouxo 80 botellas de aguardiente. E ali beberon. bella, tivemos ali, Oh, non bella. haber de comer bebé, non sei por que pancho o estómago. Estivemos Dios ali, mío. pasámoslo bárbaro ali. No. Porque claro, xa Bueno, chegou bueno. unha hora que bella, pásalo bárbaro ali. Dios mío, Como se puxo Manola do Carballo? Ai, Dios Manola... Ah, cala a boca, Ai, Manola do Carballo, Pois puxo era que parecía Lito a contar chistes no velorio. Ai, No, Dios mira. mío. Pero Cala a isto boca. pasamos ben, Puxos a contar chistes. con todos os chistazos ali, Dios mío, que iso era Chistazos, moito. Os chistes. Eu non entendi o primeiro, pero que Pero chiste. muller, o chiste sí que contou das Que dúas. chiste, cal. O da señora, sí que... Cal. Muller, o chiste este da... sí. Como é? De que viñan... Cué. Pero a mí non me salen ben. A mí non me salen ben. Pero como é? Como é o chiste? Non me salen ben. Como é o chiste? Pero que Manolo do Carballo contou moi ben. Como é? Di como é? Mira que me dá vergonza contalo, muller. Non sei cal é, dimo di. Muller, o das dúas chavalas que viñan da festa e Que que... chavalas estaban casadas. Isto contou ti. Eran chicas, mujeres. Contou ti que ti contalo ben, conto. Como é o chiste? A millor non me sale tan ben como a Manolo do Carballo, Si es tonta, veña. Como é? Conto. Conto aí, como é? Ben, o caso allí... Queres sentar? No, muller. No, non... Dios mío, vou me mexar a risa aquí, Dios mío. Bueno, poñe deste lado un pouco. Ai, Dios mío. Conto, como é? Ben. Non sei se me mexarei aquí, Bueno, muller, aguanta. Dite, se me mexo a tableiro, chupa Ben, isto. a ver, Dalle. ben, isto con tono non é meu, con tono Manolo do Carballo ante no velatorio. Cuidado, aquí temos poder de mexar, bueno. Dios mío, sabe Dios, canta xente se mexo xa aquí a contar. Oh, tira, perdona, muller. Van dúas señoras que veñen de... Viñan dun sitio. Da festa, Viñan dunha festa dúas señoras, non? Viñan dunha E festa. viñan solas, pero estaban casadas. Ui. Dúas señoras casadas solas para a festa. O caso é que viñan as dúas señoras que viñan andando de noite, eran de noite, e viñan elas andando, que era antes, isto foi fai moitos anos, cando non había luz, non había farolas, e non era todo oscuro, de noite, entón iban as dúas señoras, iban andando, e entonces a unha delas, a unha, e entroulle a gana de bexar, entraron ya ganas de bexar, entonces claro, foi unha, e iban dúas, e dixo a outra, pois eu acompañote, porque sempre se entra así, vai unha... No, iso pasa moito que andando as mulleres sempre lles entra a gana de mexar xuntas. Sempre se entra así. Vai al baño, vienes, aí sí que me entraron las ganas. Van as dúas, van as dúas. Iban aí. Entonces elas dúas, pero claro, era de noite, era collerlle a Era ao ganas... lado da iglesia. E era ao lado dunha iglesia. Dios Entonces mío. colleron e era de noite, non sabían que facían e foron ali ao lado do... Porque contou no Manolo do Carballo porque era un velatorio, Entonces entraron as ganas de mixar e mixaron ali ao lado do cementerio, non? Así. Entonces estaban ali e acabaron. Pero entonces, claro, estaban ali... Non acabaron. Non acabaron. Entonces estaban ali e oíron un ruido, e como era ao lado do cementerio, colleron e marcharon correndo. Chamaron. E marcharon correndo e chegaron a casa todas apuradas. E entón, claro, chegar a casa, Dormiron. dormiron. Pero o día siguiente atopáronse os maridos destas señoras, atopáronse porque eran amigos. Porque Eran amigos tamén Eran da eles. mesma parroquia. E eles onde estaban pola noite? Tomando cuba libres por aí, sabe Dios. Entón eles, claro, vironse o día siguiente que quedaron para xogar as cartas, entonces dixolle un ao outro preocupado: Oiche, Manolo. Que pasou? Eu sou Manolo, non? Vale. Oiche, Manolo, dixolle un ao outro: Oiche, Manolo, eu non sei, pero non é por desconfiar, pero eu creo que a miña muller creo que me pon os cornos porque onte chegou má casa sin as bragas. O Manolo que dixo? E entonces colle Manolo e dille... Ponte aquí que é Manolo. Dille Manolo a Antonio, dille...
Bueno, Antonio, eso non é nada, porque... Agora podela cajar bien, Porque... Manolo, Antonio, iso non é nada. Que pasou, logo? Porque a miña veu Sin bragas. Veu sin bragas, pero ainda por riba veume cun papel que poñía... Cunha tinta. Cunha cinta que poñía tus amigos no te olvidan. Saliu ben, Bravo! saliu ben, sí. Dios mío. Costou, pero Sí que non me salía, Costou Sí que non me muchísimo. salía, sí. Pero Manolo do Carballo contaba o andalino Sí, no velatorio, contaba. Dios mío, viña que íamos, viña da risa. Rimos toda a noite, bueno, menos o morto, pobriño, Bueno, estaba viña, morto. tampouco te pases.